Benvido todo o mundo á Catapulta, o programa de O Salto de Jalisa a través das canles del salto para todo o universo. Pois aquí vamos a falar un poquinho máis da poesía. Non había programa desde setembro, creo que houve aí, en outubro as cousas foise complicando, porque, bueno, pues un ten unha vida, as cousas a veces non salen como quere, pero aquí estamos felices e alegremente, porque hoxe temos o lujazo de contar con nós con Noelia Gómez. Noelia, benvida. Moitas grazas por contar comigo para No, este retorno, non? Desde setembro. xa che dixo, tío, foise mindo a flapa así entre cousas e tal, que non tengo ir cadrando e tal, e foi como hai que retomar e retomar con a Joa, que xa falaran, cando faláramos xa de Virti, foi no verán, non? Pois foi no, Cando, no verán a presentación do teu último libro, é aquí verdade, sí, na no, feira do libro de Vigo. Foi é aquí. verdade, sí, señor. E xa pensabas, este rapaz xa díxome así por dicir, e nunca máis, este non volve, para que vexas, O sea, vou despacio, pero vou firme. Que tal, como estás? Como é este lunes de novembro para ti, como está sendo? Bueno, pois está sendo bastante intenso, a verdade, bueno, porque eu aparte de ser poeta tamén son xornalista bueno, pois estamos aí onde traballo eu no Sindicato Labrego Galego, temos este sábado o noso congreso, entón Ostras, imagínate, esta semana está sendo, bueno, pois de preparativos e de deixar todo listo, bastante intensa, pero tamén moi emocionante. ostras, vale. O sea, que ainda por riba eu collí xusto a data da semana aí de máis agobio e carga laboral, puxenche aí en plan, que che parece o da catapulta? E ti, en plan, contentísimo, non? Con esta proposta. Bueno, pero está ben, quero decir, así tamén axuda un pouco a pensar, non, noutras cousas e de buscar o poético cando non hai espazo para atopalo. Porque, perdona, o sea, dentro do Sindicato Labrejo Galego, o sea, faz a parte de xornalismo, que a parte máis de comunicación interna, externa, encargaste un poquinho de todo. Se Bueno, queres un falar un pouquiño pouco así de todo. do... Sí, un pouquiño de todo. De feito, agora estamos dúas persoas, Elena Martín, que tamén estaba no Salto, Elena Martín antes, e estamos entre as dúas persoas e facemos un pouco de todo, non? Dende o que distí de comunicación interna, comunicación externa, en redes sociais, temos tamén o xornal do sindicato Fouce para a nosa afiliación, que é bimensual, non sei, imagínate, todo o que é pois, a comunicación corporativa de unha entidade. Ostras, vale, eso, que dicir, estás a tempo completo con esa historia, tamén che come parte do... O sea, que dicir, a nivel laboral, como é a comunicación... Perdona que me meta nesta... Sí, Si queres, sí. tal, pero... É que hai unha cousa que parece que non existe cando se fala de literatura, cando se fala con xente que se dedica á literatura, que hai máis traballos. Outro día pareceme super interesante cadroume de ver un documental, creo que estaba na canle de Forcadela, no xinasio da Academo, un documental que hai sobre Méndez Ferrín. E falaban sobre o tema do grupo Brais Pinto. Non me acordo, non sei se é que unha das persoas que interveñen no documental empeza a falar sobre a peña do grupo Brais Pinto cando estaban en Madrid, non? E comentaba, sí, estaba en Dragados, este outro estaba traballando nunha axencia de publicidade, este dedicábase a tal, era como, ostras, é a primeira vez que cando ves nas historias da literatura os nomes, non? E ves a súa obra poética, parece que esa xente estaba aí elucubrando nada máis que literatura ou pois algúns porque pois ti podes presupoñer unha orixe un pouco burguesa e vivir de vivir de rentas, non? Que soy moito tamén no mundo da arte e da cultura. Pero é como, home, pois hai que falar de que a xente traballa, joa. No teu caso, por exemplo, quero dicir, o teu traballo de cara á expresión artística literaria podes manexar ben a ambos campos, conviven adecuadamente? Pois sí, a verdade é que sí. Lóxicamente é un traballo, non? E dedicas as túas horas, non? O tempo da túa vida a esa, no meu caso, organización, pero foi unha escolla e ademais é algo que sí que de alguna forma hai como unha vocación social, non? Dentro Claro. dese ámbito, non é pois que sexa un traballo de 8 horas, pois que estás aí e que vas para a túa casa e te esqueces do tema. Entón, claro, é que eu penso que tanto como creadora, non, como poeta, como xornalista, pois estes espazos danme
en alimento un para o outro, non? Quero dicir, eu Vale, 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 o claro. mellor, pois estes ámbitos, eu que sei, pois igual nutren, pois estes os últimos anos que estou, pois vai facer 4 anos que estou traballando no sindicato, pois nutren a miña obra poética no sentido de que, bueno, pois igual estou poñendo a mirada, non, a atención nuns espazos que eu antes, pois, si que os tiñas preto, pero non reparara neles. Entón, non sei, supoño que un pouco de cada quen como vai xestionando, non, o seu tempo. No meu caso, pois, a verdade é que estou ben, é verdade que estou contenta tal como vivo a día de hoxe. E sintes que de alguna forma tamén ao final o traballar en comunicación estás traballando ca palabra e con intentar transmitila da mellor forma e da máis efectiva, pensas que iso tamén afecta directamente ao propio texto? Afecta non nun sentido negativo, sino que no sentido de pulir a parte comunicativa, digamos, do texto. Refíreste ao texto máis a nivel para unha organización neste caso ou máis ao texto poético? A cal O dos dous texto textos poético, te quero dicir, refires? estou falando, sí, claro, perdón, expresei mal. Díjose na parte literaria, na toda parte de expresión poética, si notas tamén que hai un influxo, digamos, dese feito, non, de ter que comunicar en nome dunha entidade, neste caso do sindicato, ou ter que poñerte na pel de como se transmiten as cousas, se de alguna forma entra tamén na tua poesía, ou si cando son comportamentos estancos e aí desenvolves un tipo de ferramentas ou de mecanismos alleos á parte da comunicación xornalística. Eu creo que, por exemplo, directamente o que é a parte xornalística, non, neste caso, non aparece no que é na creación poética, pero indirectamente sí, non? Porque ao final todo é político tamén, non? E todas as ferramentas que nos rodean afectan a persoa que nos somos. Entón, o mellor eu directamente non son consciente de que estou utilizando unha ferramenta ou unha táctica nun texto, non? Pero o meu flashback, non, todo o que eu teño aprendido de algún xeito, sí que está detrás de esa palabra, non sei se me explico. O mellor non conscientemente, pero estou segura que inconscientemente a min e a todas as persoas que nos pasa a hora de comunicar. Sí, claro, sobre todo cando se está falando de para min hai unha pequena diferencia entre o feito expresivo, no que eu como, o sea, eu presento algo alleo a que hai unha persona que o vai recibir, digamos, é o feito comunicativo, no que eu estou expresando algo esperando que a outra persoa o reciba e busco, non sei se un efecto, pero sí que busco unha recepción por parte desa persoa. E creo que iso, de algún xeito, sí que modula as voces poéticas. O sea, no caso da poesía, vese moita xente que escribe de maneira un pouco aséptica, como non dixo para ela mesma ni nada, sino que é como está o texto por un lado, que o reciba, despois hai outras persoas que sí que se ve que hai unha vontade, digamos, de chegar, ou por lo menos unha consciencia. Dame a sensación que a xente que se dedica á comunicación que o ten por lo menos presente, a veces para ir a favor ou a veces para negalo, pero por lo menos está aí activa esa parte. Sí, sí, no, claro. Es que realmente ten todo o sentido, non? O que ti dis, non? De mesturar, non? Eses dous ámbitos. Dixo, porque, joa, eu dedícome profesionalmente tamén á parte de... Xa. Agora mesmo estou nesa parte, claro. E foi unha cousa que co tempo me costaba moito, non? Porque sí que notaba a veces que moitos dos textos que iba escribindo, sobre todo nos últimos 4 ou 5 anos, cando estaba escribindo empezaba a quitar cousas, porque intentaba facelo o máis claro posible, sabes? O máis intelixible posible. E ao mesmo tempo foi como a veces por pecar polo contrario, sabes? Empezaba a meterlle elementos adicionais ou usaba a mellor tipo de fórmulas, simplemente non dixo para escurecelo, pero sí por efecto contrario. Ata que me puxen en calma con iso e dixo, podo expresalo tamén desta forma máis normal e aproveitalo máis como unha potencia que como un defecto. Non sei se me estou expresando claramente. A veces
digo que a veces convivir entre como che vai modulando tamén o feito de estar traballando con palabras durante todo o día, que ao final, queras que non, pois hai certos mecanismos, ou certos incluso flujos de pensamento, non? De que parece que che vai indo todo, vas collendo a túa propia voz a hora de facer as cousas, que a veces tamén che afecta a outra parte na que ti te expresabas de outro xeito, non? Nun xeito, digamos, especial. E tamén pasa que como dis ti, que estar utilizando palabras todo o día, non? Ou que sexa, pois, o teu foco de traballo, pois tamén implica que, pois, moitas veces, cando te queres poñer a escribir, non, máis literalmente, pois, a cabeza xa non vai, porque xa estuveches todo o día traballando, non, sobre iso pasa tamén. É que nese sentido, por exemplo, como é é algo que Noelia, escoitasme? Vale, agora sí, por Ahora? un momento Escoitasme? que sí, agora sí, por un momento escoitaba a música, pero non a túa voz, agora tampouco. Hola? Vale, sí, Escoitasme ahora? sí, a música nunca deixei de escoitar, a túa voz ás veces. Agora sí que che escoito ben. A música non deixa de soar. Maravilloso. Creo que por un momento o programa xa no valgo de altura. Escoitando. Por eso, por certo, recordo a todo o mundo, a música que soa tanto nas cabeceiras do programa como durante o programa é de Camarada Nimoy. Un grupo extinto, pero maravilloso, que podes encontrar por aí en camaradanimoy.bandcamp.com, tenden os discos. Iba a te preguntar, non? É algo que dicía, non? Que adoito preguntar, é o tema de como convive, digamos, a poesía ca rutina, co teu día a día? É algo que está presente día a día ou, digamos, que cando te propós Ahora? Samuel, agora escoitoche, é que é nunca deixei de escoitar a música, como dixen, pero Sí, sí. a túa voz sí. Agora mesmo sí Estás... que che escoito ben. Vou poñer... esperar un momento, vou comprobar unha cousa para ver se non hai problema. Vou poñer un momento unha cousiña de espera e retomamos agora en un minutiño, vale? Vou ver Vale. si se debe o que creo que se pode estar de ben. Boas, estou de volta outra vez. Creo que agora xa deberíamos asegurar un flujo normal. Perdonade bueno, a toda a xente que está escutando isto. No podcast seguramente isto non se note porque o cortarei ou editarei e toda a historia, pero bueno. Como dicía, no teu día a día, digamos, como convive a poesía? É algo que tes no teu día a día, algo que máis neses momentos puntuais que cando xa elaboras unha idea sobre o que queres comunicar? Pois a poesía, a verdade é que a min acompáñame día a día, non? Porque eu sí que penso que a mirada poética está aí sempre, non? E como dixo Olga Novo, creo que fora nun vídeo que vira, que hai persoas que son poetas e que nunca chegan a escribir. Entón, o que a mirada poética sobre as cousas sempre está aí. Despois, o feito de escribir, non xa máis o traballo coa escrita, pois, para min sí que é en constante, non? Cando estou dentro de un
proxecto, a miña escrita é lenta, o sea, podo demorar moito nos traballos, pode un poema demorar meses, non? Ata que sinto que está pechado, pero sí que me acompaña sempre, non sempre que me acompaña, pois, por exemplo, nestes últimos anos, cando máis escribo é no tren, sempre digo, estou desexando poder pois meterme no tren, bueno, pois polo que comentábamos antes, polas obrigas diarias, ás veces faise difícil parar, non? E aí estar no tren, que eu viaxo semanalmente, estar aí nese espazo, pois fai que estea en contacto comigo mesma, non? Estar aí que non che queda outro traballo, o meu traxecto de Vigo Compostela, últimamente escribo moito no tren. Aparte, había como uns atrasos importantes, non? Entre unha vez que pasas de Pontevedra a Vigo, ou eso comentaba, que había días que había, non sei se retrasos ou que quedabas aí parada un tempo. Sí, sempre hai. Marxe, dejamos para a escrita e podes abrir camiño, claro. Algunha cousiña sempre hai algún... Sí. Entón, bueno, eu sí que é verdad que traballo moito así. E logo, pois, claro, é que depende un pouco, non? Eu, por exemplo, a mí o que máis me gusta da escrita, aparte, bueno, do recitado, que é algo que me encanta, que sinto que o meu lugar, non? Mesturar a parte máis escénica coa propia escrita, é estar dentro de un proceso de traballo, non? O sea, eu vivo e disfruto moitísimo cando estar dentro dun proceso creativo, non? Cando pois, ese libro che está acompañando e ves como medra, e realmente é como unha vida que ti construes paralela á túa vida que está sucedendo. A mí iso que me fascina, é o que máis me fascina da parte da escrita. E cando non estou escribindo, pois polo que sexa, porque o mellor pois, estou en máis descansos que tamén son necesarios na escrita, boto en falta moitísimo ese instinto ou esa parte que está aí, aínda que pois non estexa visible, está aí, non? Ao final, a mí o que me gusta é escribir. Os libros, cando están, ás veces se publican, outras non, pero a mí o que me gusta da escrita é construíla. É construíla, tío. Sí. Dentro destes procesos tan longos, non, digamos, ou tan demorados, ou tan para conseguir, non, corríxeme, o Xiro era de 2018 e Desenfoque é totalmente 2024, non? Pode ser? Sí, 2024. Sí. Quero dicir, non, son un período de 6 anos, polo menos entre a publicación de un e outro. Como entonces despois, unha vez que se fixa, digamos, a forma final da obra, ese pasa, como é a túa relación ca propia obra publicada? Sinteste cómoda ou como é como cando lle pos fin, digamos, non? Porque quero dicir, unha obra, un proceso tan elaborado. Ti refíreste a unha vez que está publicado o libro ou unha vez que eu decido que non vou a tocalo e que xa o libro xa ambas cousas, non? Por unha banda, esa parte de dicir o punto este o que che entrejo, editorial ou a un premio ou o que sexa, cando xa tes esa forma definitiva ou se manda a versión definitiva PDF, imprenta, final, sabes, esta xa a extensión última, e máis tamén ca mirada co paso do tempo, non? Sobre Desenfoque, pois é unha obra un poquinho máis recente, non? Pero, por exemplo, co Xiro, como é a túa relación con esa obra? Botando, digamos, a mirada cara alá. Pois eu nese senso tiven grandes mestras que son Antía Otero e Dores Tembrás, que elas teñen en Apiario, que foi onde Desenfoque se publicou, pero eu levo sendo alumna dos seus cursos de escrita creativa dende hai 10 anos, non dende hai 10 anos. E sí que é verdade que tanto en o Xiro como Desenfoque se construíron na compaña de Antía en Otero, sendo, bueno, pois en alumna, o sea, tendo o seu seguimento, non? Entón, a min axúdame moito como autora a topar ese distanciamento, en saber que tes unha lectora de confianza que che está lendo, non? Que ti estás traballando, pero que semanalmente hai unha voz que bueno, pues que está aí, non? Que non te sentes tan soa na escrita. Entón, bueno, pois despois de todos estes anos, de alguna forma, cando
un poema está pechado, síntelo, non? Non sei, eu é algo que sí que sinto, non? Lembro que presentaron en Samuel Merino e Silvia Penas fai pouco os seus 2 últimos libros aquí en Bouzas na feira literaria e alguén do público lle preguntaba e vos cando sabedes que un poema está pechado, non? E claro, eu pensaba, eu, por exemplo, no meu caso sinto que está pechado, despois de darlle moitas voltas, pois está pechado. E no caso de un libro, pois igual, non? Que, bueno, despois de darlle tantas voltas, de estar acompañándoche tanto tempo, de saber, no meu caso, todo del, en cada palabra, bueno, en que se construe o discurso que eu quería construir, pois realmente aí sinto, vale, está pechado. E grazas a ese traballo tan puído e de tan de deixar espera en silencio, por exemplo, agora miro a miña obra pasada, o Xiro, por exemplo, que decías que publicouse no ano 2018, e eu non lle cambiaría nada. Non lle cambiaría nada, pero foi porque realmente presteille moita atención naquele momento. E no caso de Desenfoque, pois foi un proceso moito máis longo, non? O sea, decías, claro, o Xiro publicouse en 2018, eu estiven un tempo de procura e no 2019 comecei a escribir Desenfoque, non? Que se rematou xa no 2020, a finais do 2023 e logo a publicación no 2024. Foron 5 anos de escrita, non? Jo, e o sea, dentro, a parte do teu propio proceso interno, a parte desa parte formativa tamén que comentas, e a túa bajaxe tamén formativa, non? Porque, o sea, corríxeme, non? Tes un bacharelato en escénicas artísticas, xornalismo, mestrado tamén na parte literaria, que, decir, tes unha bajaxe bastante ampla, non? Que e despois toda esa parte artística que tes desenvolto ao largo do tempo, tamén profesional. Como foi variando a túa relación ca propia poesía e co propio, ca parte máis de oficio de escritora? Como te sintes, digamos, agora mismo cando te enfrontas ao papel ou a un texto ou a unha idea con respecto a Noelia que escribiu o Xiro para 2018? Pois justamente mencionabas o bachillerato de artes escénicas e musicais que eu cursei aí na Coruña, porque eu quería ser pianista. Realmente eu cheguei á poesía da man da música. Logo descubrín, a mí sempre me gustou moito en escribir, ler, e logo pues, gustábame moito en tocar o piano. E descubrín que na poesía que podía mesturar as dúas cousas de algún xeito, porque esa musicalidade non e, bueno, esa encadencia que ten a poesía é a parte musical. E bueno, desde eses primeiros pasos que se deron cando tiña 17 anos e tal, ata a día de hoxe, eu creo que a diferencia do que escribía antes, non? E do que escribo agora é a consciencia da escrita, non? Pois o mellor antes que escribía máis impulsivamente ou por un instinto, non? E agora esa parte tamén existe, non? Porque hai momentos pois que son máis instintivos, pero sobre todo a consciencia da escrita e de saber, non, de que o que quero decir eu con ela, non? De alguna forma de ser consciente de cada palabra e que non haxa nada ao azar, non? O sea, realmente eu nos 2 libros intentei pois que non fose nada, isto vou non poñer por se acaso, non? Senón que en todo estea, pois de alguna forma pensado. Entón, creo que é o pensamento o que diferencia a Noelia cando tiña 16 anos a Noelia que agora teño 30, buscar o pensamento poético. En ese sentido, que che devolve tamén a poesía? Porque, aparte do que ti das e que ofreces a través dela, unha vez que a tes feito, non? Cobra vida propia, xa é un elemento autónomo, a túa obra que che ofrece a ti? Que che manda de volta? Descubreste cousas, xa non dixo a nivel persoal, pero sí, tamén a nivel persoal, que cousas ves de ti na poesía o que descubres de ti aí? É que eu sempre a entendín casi como unha forma así poética, como unha segunda respiración, non? Como si
a poesía realmente está aí no meu día a día, acompáñame e claro, dame de volta moitas cousas, non? Dame de volta dende poder comprenderme a min mesma, poder comprender en sucesos que pasan, por exemplo, desenfoque que parte de unha enfermidade persoal e logo se vai transformando, non? Pois nese sentido sí que me aportou moita veracidade e a non terlle medo á enfermidade. Non eu, nese sentido, coa escrita de desenfoque, pois nese momento, non, de que pois, o diagnóstico dunha enfermidade, o operatorio, peso operatorio e todo ese trauma, non, que pode conlevar, a escrita nese senso máis terapéutico, non, axudoume a non a non a non ter medo e é algo que acompaña sempre, non? Porque eu a día de hoxe miro a enfermidade propia ou de outras persoas ou o que sexa como algo que eu xa vivín e que xa non vai a doer tanto. Non sei, entón, nese sentido, creo que me axuda a enfrontarme aos problemas que pasan na vida, aparte, claro, de crear, pois, un pensamento e un discurso que, bueno, que ao final que tamén, non, pois a conciencia das mulleres, todo a importancia da natureza, bueno, non sei, hai como unha serie de puntos que están na miña obra que eu vexo que son importantes para min porque se repiten, non? Por exemplo, a casa, o espazo, non, nos dos libros tamén está presente, bueno, pois empezas a identificar estas cousiñas que che definen a ti como persoa e neste caso tamén como poeta. A idea da perda tamén, non? O sea, a idea de... É un elemento, que fala moito de algo moi, o sea, moi común e tamén que conecta moitísimo ca persoa que che está a ler, non? Tamén, de alguma forma. É no sentido deso, tamén da consciencia, non? Pasando dunha primeira obra do Xiro a Desenfoque, entendo que tamén hubo unha parte tamén aí de lidiar tamén ca idea de ser lida, quero dicir, publicas unha primeira obra, digamos, tes un feedback sobre o feito publicado, tes unha recepción, despois a hora de escribir iso tiñalo presente, quero dicir, saber que iso vai ser, cambiou, digamos, algo no teu proceso de escrita, saber a voz da outra persoa, non? Eso de saber o que a xente lle gustou de ti, o que recibiu de ti, os comentarios, eso tamén estivo presente na parte de escrita de Desenfoque ou lidiastes ben con iso? Eu creo que estivo máis presente, pero no sentido de construir un libro tamén pensando na persoa que está lendo, non de, o mellor, no Xiro igual non pensei tanto niso, que sí, non, que ao final que tamén hai unha construcción de tres partes, non, de crear en ese movimento xiratorio, pero creo que en Desenfoque que foi algo máis construído, non, ese senso, porque está falando de un tema delicado que a enfermidade e ao final aí pasar ao social, a crítica das novas tecnoloxías, a enfermidade colectiva, entón, como se construe todo iso, porque tiña sentido para que ao final escribimos para que nos lean, non? Entón, para que esa persoa que este aí e que estea lendo, pois que poida sentir en todo este desenfoque, porque entramos desenfocadas, pero rematamos enfocadas realmente, non? Entón, como sucede todo iso? Entón, creo que pensei no público no sentido de construir algo para elas, non? Para que quede aí. Non pensei a hora da escrita este libro gustará máis, este libro gustará menos, estas en temáticas gustaron, non, iso non o pensei, e tamén penso que era porque para min era unha temática tamén nova, non, porque sí que é verdade que no ámbito poético que a enfermidade, temos a Lois Pereiro e algún outro libro máis, pero sobre todo no tema das mulleres é un tema que non se tocou moito, non? Entón, eu iba un pouco ás cegas, como di a primeira parte, e intentando construir algo para
poetizar a dor, non? Para poetizar o desenfoque. Vou retomar unha cosa que comentabas antes, non? Ese momento no que descubres, non? Ibas pa pianista, descubres que na poesía encontras todo iso. Como foi ese primeiro descubrir? Hubo algunha autora, algún autor, un libro ou algo que simplemente xa tiñas de antes ataste los cabos de dicir, ostras, con isto que me gusta podo expresar, isto vai me permitir expresar como quero eu. Como foron esos primeiros pasos na poesía? Pois eu lembro que eu sí que empezara a ler xa autoras, Yolanda Castaño, María Lado, Anxo Trangueira, o sea, lembro así como en Eva Veiga, así como os primeiros nomes, non, de ir lendo, pero foi que o noso tío, bueno, digo noso tío porque teño o irmá melliza e ás veces pues, non son capaz de falar en singular, non me sai plural. Agasallonos, cando cumplimos 18 anos, un libro que se chama Moniquer, que é de Xosé Daniel Costas, Vale. que ele aquí de Moaña, e lembro que ese libro que me impactou moitísimo, por como mesturaba o poético co teatral, non? E indo para atrás, non? A ollada atrás, sinto que nese libro eu dixen, vale, eu quero facer isto. E logo mira como son as cousas, que xusto fomos en actuar co meu compañeiro Rui Greña, pois facendo aí o xiro, levando a actuación con o noso concerto que temos, concerto poético musical, xirando o Concello de Moaña, e eu xustamente abrimos en esa actuación lendo a dedicatoria que nos fixera Xosé Daniel Costas a miña irmá máis a min de Ostras. aquela, non? Que era un monicré que non e poñía para Lorena e Noelia, benvida á idade das vellas, que cumpríamos 18 anos. E poñía aquí as palabras construían o movimento. E realmente o xiro é iso, non? É ese movimento. E Que nada, bo. cando realmente estábamos construindo esta actuación para ir para aí, dixen, quero ler algo, un poema deste libro, e me atopei con esa dedicatoria que non lembraba, pois foi todo, bueno, foi a verdad moi emocionante xuntala Que aí guai. todo, sí. Jo, e como foi evolucionando despois a túa relación ca poesía, non? Deses primeiros pasos, despois de ti expresarte aí nese terreo, verte, o sea, entendo que tamén, corríxeme, non? Pero supoño que tamén a parte dos obradoiros que de apiario tamén ten un rol relevante aí. A día de hoxe, por exemplo, como a túa relación ca poesía e, digamos, co mundo da poesía? Pois a verdade é que, bueno, en estes últimos anos fun xurado de varios premios de poesía tamén, é dicir, que sí que me chaman nese senso, é unha experiencia que me gusta bastante, non? En avaliar a poesía dende esa disciplina. Despois tamén eu son docente agora, bueno, temos aí un pequeno obradoiro mensual con unhas alumnas no Concello de Rianxo que, bueno, déramos fai 2 anos unha aula de poesía que propuxo o Concello e dali editouse unha antoloxía que se chama Remar, que publicouse este verán por Toxos Soutos e algunhas das participantes, bueno, pois estuveron aí vendo a posibilidade de se puidemos continuar, entón tamén estou dando este obradoiro mensual aí físicamente en Rianxo, que eu son de Rianxo, entonces Que pois ir eso hai que falar outra cousa, eu son de que é Rianxo. Rianxo e que pasa en Rianxo, porque eso Sí. é... E entonces non sei, o sea, como que teño a relación desde eses ámbitos, non? Desde o ámbito formativo, desde o ámbito máis pois da miña participación como xurado en premios e logo dende a escrita, non? Que me acompaña e tamén dende a parte musical que, bueno, pois que comezamos dende hai 3 anos, creo xa, e que me gusta moito mesturar a poesía máis a música. Teño eso, un proxecto do meu compañeiro Rui Greña, Verde Oír, chámase, e nada, aí estamos. O sea que a poesía acompáñame en todos estes ámbitos e ao final iso, que traballo como xornalista, pero que está aí, non? Que está aí sempre. Mira, podemos compartir aquí bueno, Ah, vamos poñer aquí baixiño. Como contanos un pouco sobre Verde Oír? O
O sea, quero dicir, porque con Rui xa fixeras cousiñas, pero ahora xa é como un nome de proxecto Verde Oír, non? Ou Trabucome, explícanos un Sí, pouquiño. en Verde Oír, bueno, nos cando fixemos o primeiro espectáculo en Xirando, que se basea no poemario O Xiro, claro, presentábamos ao público como Noelia Gómez Rui Greña xirando. Pero pensamos que no, que temos que ter un nome propio, non? Entonces, o noso nome como grupo, non? Verde oír, mesturando tamén eso, bueno, ver, oír, pero tamén a cor verde, que nos gusta moito, e aí ese trasfondo tamén. Bueno, por agora o concerto que temos é o de Xirando. A nosa intención é como o que estades escoitando agora, un texto musicado de Desenfoque, que é xa o meu segundo libro, e a nosa intención é pois en crear tamén unha actuación con textos de Desenfoque, que temos moitísimas ganas, pero bueno, vamos aí pouco a pouco. Musicamos e así algunha outra cousiña que temos en mente, pero bueno, que ha de vir. E aparte a min gustame moito darlle espazo, non? O que o libro e despois o que a actuación baseada no libro, porque é casi como unha segunda vida, non? É como como si estuveras, pois, é que é tan diferente, non? Os poemas cambian tanto que, Claro, bueno, está ben claro. tamén o espazo. E aí, por exemplo, quero dicir, xa fixeres iso co Xiro, non? O sea, co espectáculo de Xirando. A hora de escribir Desenfoque, estaba presente a idea de, o sea, en algún texto xa estaba conformado a idea da traslación a parte tamén escénica musical. Tíanlo presente, digamos, tamén na hora da escrita, de alguna forma. Pois mira, nas primeiras partes non. Eu creo que cando escribo que non é pensando no recitado, por exemplo. Vale. Pero sí que penso na sonoridade. Por exemplo, eu cando escribo, o sea, teño que ler en voz alta, o sea, non me vale escribir así, o sea, teño que escoitar as palabras que estou escribindo en voz alta. Entonces, nalgún senso, bueno, aí sí que está a musicalidade. Pero si Desenfoque foi escrito sabendo, bueno, despois vamos a construir algo con el, o sea, non foi escrito nese sentido, pero sí que era consciente de que iba a pasar, porque, bueno, xa o propio libro dase, non? Ten aí como ámbitos máis teatrais que eu creo que pode quedar algo chulo, non? Esa contraposición entre luz, escuridade, non ver, creo que se falamos de unha actuación que pode quedar ben, pero respondendo a túa pregunta, escribín Desenfoque sabendo que igual nun futuro sí que se musicaban, pero non os escribín para musicar. Para musicar, xa. Entón, como son os procesos, non? A veces teño enfrontado, non? A parte de ter un texto poético e dicir, vou buscar a forma musical, pero a día de hoxe, por exemplo, non estou... Falo da miña experiencia persoal, non? Por exemplo, no caso de Inflamable, no Plistoceno, sí que eses textos os pasei que se musicaron, entón era como buscar aqueles e facer as adaptacións, non? Pois había cousas que era como, vale, este texto tal cual non pode entrar, vou buscar o xeito para que funcione como a cousa aparte, que sexa a parte musical. Pero, por exemplo, a día de hoxe sí que busco máis que xa a propia obra sexa perfecta para ser recitado, o que diste. Para min, o sea, eu podo ter un texto, pero hai unha parte posterior que que eu chamo como pulido, que é a forma de dicilo, sabes? De feito, no Tenro e o Salvaxe, sí que busco que os textos... Eu podría lerche o libro completo de principio a fin e sei como vai cada tono, sabes? Sei como vai cada cousiña, porque está pensado en voz alta, de algún xeito. E xa non me teño que ver nesa situación de ter que adaptar textos, pero cales son as cousas nas que te vas encontrando, porque é moi particular tamén iso, é moito máis particular facelo con outra persoa, que tamén ten que adentrarse en como ti ves o teu texto, non? Como é ese proceso é algo no que se fai entre dúas persoas, ti orientas máis a parte textual como ten que caer, a parte musical, non sei, como convive todo esa parte?
Pois, quedeme Fixenche, fago pensando. sempre 20 preguntas en cada pregunta. Sei que son No, moi malo no. facendo preguntas. Eu espero responder a todas, que ao mellor ás veces igual Desculpa. respondo a algo e me esquecín da que me fixeras antes, pero parece moi interesante o que decías, claro, de que o tenro e salvaxe que o pensaches para ler en voz alta, non? Realmente nese proceso de construir. E que eu penso que, de alguna forma, sí que penso tamén en voz alta, porque xa che comentaba, non, que sí que agora desde escribir sempre acompaña a oralidade, pero non o fago con unha intención de vou facer isto, pero se cadra que estou pensando agora, non? O sea, é unha reflexión que estou facendo, se cadra o meu propio instinto de entender a poesía sí que leva a que sexa máis oral, sabes? O sea, eu nunca mo pensei, pero igual sí que pode ser, porque todos os procesos que teño sí que son en voz alta, non? Bueno, En, e agora sí. en ese, no, despois o proceso, non, de musicar, como Sí, flúe sí, a vou, cousa? sí. Pois o proceso de musical, a verdade é que foi super fácil con Rui, sí que o fixemos as dúas xuntas, non? Todo o tempo, non era que el fose por un lado eu polo outro, sí que é verdade que cando, fas que xa fai tempo, pero cando el lera por primeira vez o Xiro, creo que sí que fora, bueno, aí como buscando algo, pero logo en toda a parte creativa sí que fixemos xuntas. El, claro, a súa forma é que se adapta a como o poema, non, o recitado, non? Entonces é todo moi doado. E logo a partir de aí pois vai creando como, bueno, música, non? Vai creando eh, a melodía, non? E algo máis musical, pero sempre que acompañe o texto, non? Que eso non quita que haxa en momentos nos que o protagonismo total está na música, non? Ou que rompamos algo máis escénico. No caso dos textos, sí que é certo que a experiencia que sentín do libro escrito, o Xiro neste caso, a, ao son, non? Cando está recitando, é que se transforman, non? Por exemplo, eu teño textos curtos, normalmente os meus poemas son bastante curtos, entonces claro, a hora de leválos á música, pois únense, por exemplo, non? Pois xa non solamente é un texto, senón que é un bloque de 4 textos, non? O sea, é dicir, xa deixa Sí. de ser un e se transforma. Ou, por exemplo, xogar coas repeticións que non existes como tal no libro, pero a hora de levalo á música sí que existen esas repeticións, eses xogos entre versos, por exemplo, hai unha cousa que a mí me gusta moito que facemos, que é contestación de un poema a outro, por exemplo, que eu recito un poema que se grava no looper e despois eu recito outro poema co poema anterior, non? Imagínate, soa Vale. un verso do poema anterior. O sea, sabes, como eses xogos entre as voces e entre os textos e as ideas que hai aí, non? Que realmente eso no libro non está, pero Claro, pero na eso é un actuación sí. proceso, claro, un proceso tamén de descuberta, non entendo, tamén de algún xeito da materia textual que ti mesma tes aí volcada, non? O sea, ao final tamén é un... Sí, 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 é que a min gustoume moito, por che decía antes tamén que en deixar respirar un pouco o libro, non, desde que se publica, porque cando pasa a actuación é como outra viaxe nova, non é como outra descuberta e hai que adaptalo en eses parámetros que son os escénicos, que son diferentes dos textuais. Entonces, bueno, que tamén é casi como volver a reescribilo, non? Pero reescribilo Total, co son, non? Co claro. son. Neste proceso, non, de ir a escrita textual e pasala esta parte musical e demais, estás te encontrando xa con ganas de cousas que xa sexan verde ou ir puro? Que sexa, digamos, que non sexa que veña da túa obra, senón que sexan cousas que xa credes directamente para o proxecto, ou como vai iso? Porque a veces sí que pasa, non? De vas encontrándote con cousiñas e dis, ostras, Claro, ti dis de escribir algo o sea, directamente para directamente... o proxecto. Hmm, Pois é algo no que teño que traballar, porque é algo que Rui, por exemplo, sí que algunha vez falamos, non? Pero aínda non dei o paso a facer iso.
pero será algo que teño que facer. O sea, sí que é verdad que algún poema longo, algunha práctica así, sí que fixemos, pero non foi algo que me puxese a escribir para iso, non. É algo que igual nun futuro, igual aínda se pode ver. Hai algo que está sobrevoando por aí, pode ser. Aí, mira, pode ser aí, está aí. E que diferencias encontras así entre, o sea, a hora de lanzar unha proposta literaria, escrita, digamos, poética, a hora de lanzar un proxecto máis escénico como Verduir ou a proposta desta, quer dicir, cal é o tipo de circuito que te enfrontas ou que tipo de diferencias notas a hora de teño isto e ahora hai que movelo? O sea, como afrontas esa parte, non? Despois da parte creativa. Refíreste a diferencia entre o público ou O circuito. entre... Refírome ao circuito, non? Quero dicir, ti sabes que sacas un libro nunha editorial, hai un circuito, obviamente, de presentacións, que co amplo que pode chegar a ser, hai un circuito despois de eventos poéticos, nos que se pode dar a cousa, ou incluso espazos, simplemente nos que podes acceder pero tamén a parte musical dache un acceso, digamos, a outros espazos, non? Porque algúns solápanse, pero outros son excluíntes, non? Uns dos outros. Hai unha parte aí que tamén che interesa ou ti pensas que o espectáculo poético de Verduir, entendendo tamén que un espectáculo poético é máis para acceder á parte poética ou máis á parte musical ou máis á parte das escénicas? Pésalo para todo? A verdade é que é unha pregunta moi interesante esa que faz, non? Sí, non, sí, parece interesante. O sea, realmente é un proxecto poético, non? Eu penso que é un proxecto poético. Pero a nós sí que nos gustaría que ese proxecto poético como tal, o sea, realmente hai unha voz poética, non hai unha voz cantante, pero nós defendemos que eso sí que sigue sendo música, o sea, nós o que nos gustaría sería que a poesía pudese entrar nestes ámbitos pois que teñen unha voz máis cantante, non profesional, pero eso é algo que realmente é complexo, non? Hai que ir pouco a pouco, non? Por exemplo, temos aí a Silvia Penas, cinta adhesiva, que o xento máis claro, non? E que elas pois levan xa moitísimos anos e sí que romperon moitas barreiras realmente para demostrar que o poético tamén pode ter a súa encabida no ámbito musical e é algo que é unha loita que creo que aínda está por conseguir. É unha loita que ainda está en conseguir para, non sei, e aparte de que é a min o que me parece máis chamativo disto é que ao mellor hai moita xente que lle costa ler un libro de poesía, non abrir o libro, pero en cambio que a actuación é moito máis próxima, non? E di, pero que chulo, que bonito, e realmente non se dan conta de que eso sigue sendo poesía. Entón, para min, ver de oír e o que é a misión da poesía escénica tamén é facerlle entender a xente que a poesía que tamén está aí e que rompa esa barreira de libro, non? E que existe co público e que tanto decimos que a poesía é un xénero minoritario que non entende ninguén, non? Cantas veces escoitamos eso e que non, realmente que, bueno, pois que pode mesturarse coa música e pode ser igual poesía. Totalmente, totalmente. E ti, por exemplo, ahora xa fixen esa viaxe diacrónica de ir mirar para atrás e ver un pouco como foi o proceso. Agora, cando ves un mundo creativo, poético a día de hoxe, en que pensas que estamos? En que andamos? Quero dicir, ti podes mirar os 80, podes dicir, bueno, pois houve a parte esa parte do culturalismo con respecto á ruptura que houve nos primeiros 80, así que houve unha ruptura, era máis culturalista, nos 90 chegou o coloquialismo. Bueno, son preconceptos, non? Había voces totalmente diferentes e demais, é todo máis amplo. Pero cando miras, por exemplo, ao día de hoxe, non? Dos 20 para adiante, en que crees que é o que está primando agora mesmo nas voces poéticas? Que é o que notas ti? Que é o que percibes? Bueno, eu o que noto tamén que non é porque realmente sexa algo que estou
pensando e que leo un libro porque é de unha muller ou non, pero eu o que noto sobre todo é que hai moitísimas voces de mulleres, non? Hai moitísima creación feita por mulleres e eu na miña propia escolla non penso vou coller este libro porque é dunha muller, pero a miña, o sea, a miña biblioteca nestes últimos anos normalmente casi son todas obras de mulleres, por exemplo. E no que na creación poética, pois sí que noto que se está dando moito peso, non, ou abrindo as portas da casa, non? Noto que hai poesía máis intimista, non? Ou poesía máis do cotiá, do día a día, do coloquial. Tamén tamén hai moito como contra as injustizas, non, que están pasando, non, moito de denuncia social, e logo pois con outras temáticas que xa estiveron aí sempre, como mar, natureza, non? Pero sí que penso que están saindo propostas moi interesantes e voces super novas, non? Por exemplo, hai nada, o sea, hoxe que é luns, pois o venres tivemos o fallo do premio de poesía do Concello de Dodro que coordina Silvia Penas e que, bueno, eu fun xurado xunto a María Lado e Miguel, que foi o gañador do ano pasado. E, por exemplo, a obra que premiamos titúlase Upupú, de Inés Mosquera Calvo, creo que é Mosquera, creo, a ver se non estou dicindo mal, pero creo que é Mosquera. E claro, e era como un canto entre poema paxaro. Realmente está todo o libro construído pensando na figura do animal e no seu simbolismo, non? Realmente este libro si o lees hai pois 50 anos, pois dis ti, pois que fai isto aquí, non? Pero hoxe en día pois gustounos moitísimo e encaixa super ben e premiámolo nun premio, non? E é unha proposta bastante arriscada, non? Realmente. E bueno, eu creo que estamos bastante ben, a verdade. Non sei, ti que pensas? A ver, eu son xornalista, tamén podo fazer preguntas, veña. Ti que pensas? No, eso che direi. No, a mí sí que me dá a sensación de que uns anos para ti, isto parto da base que eu son moi mal lector de poesía, quero dicir, eu aplico a miña óptica a todo o que leo e ao final eso faime ser moi reduccionista de feito cas cousas que entra. Pero sí que noto un xiro, non, con respecto a poesía que a mellor viña dos 80, 90, incluso principios dos 2000, un xiro do social ao máis o persoal, ao máis o individual. E non sabes, pareceme que a loita ahora mesmo está dentro da identidade máis que dentro do colectivo. Dá a sensación de que empeza a haber unha apertura outra vez cara ao colectivo, que decís, cara a mirada do común. Non sei, a veces son cosas sintomáticas a veces dos tempos que van correndo, non? Pero sí que a veces tamén o sea, non o dixo como algo peyorativo, con respecto ao individual e ao colectivo, porque son correntes e todo ten que ter cabida, obviamente. Pero sí que me dá a sensación de que hubo un paso nos últimos anos máis a parte da identidade, máis a parte da persoa, digamos, do individuo, que a parte do colectivo, simplemente. É unha cousa así que, por exemplo, hai algo, falábamos, non, comentabas, non, o bo momento no que estamos, hai algo que botes en falta, hai algo que dires ti, fai falta máis, pode ser de temas, ou pode ser de ton, ou pode ser de voces, ou propostas, non sei, algo que dirías ti, ou incluso a nivel de infraestructura, algo que dirías ti, gustaríame que no mundo poético, digamos, en Galicia ou na literatura galega houvese este pequeno xiro ou este pequeno añadido ou algo. Bueno, pois eu penso que nese senso vai máis pola infraestructura, non? Por tal como está construído o sistema literario, a min o que me gustaría era que as políticas públicas, non, e todo o que ven sendo, non, e que moven a identidade de un país que apostasen máis pola creación e por que as persoas que escribimos que poidamos profesionalizar
isto, porque é imposible. Non hai algunhas persoas que sí que teñen, pois, bueno, que sí que poden vivir da poesía, pero realmente é moi complicado, non? Volvemos un pouco ao principio da conversa, non? Eu pois, teño todo outro traballo, ti tes outro traballo. Realmente dedicarse a día de hoxe a escribir e vivir diso, bueno, pois sería algo que oxalá algún día se consiga, pero a día de hoxe non se pode facer iso. Bueno, eu non podo facer iso. Sí, bueno, é algo que é extensible a toda a industria cultural, non? O sea, ao final é máis fácil invertir en fabricar coches para que se vendan por mundo adiante nisto que debe ser a cousa máis barata de invertir do mundo, que somos persoas con un blog de notas, joder, sabes, escribindo. Quero dicir, ao final Exacto, sí. darlle potencia ao tal, e non o dixo por min, que non pido nada, pero co talento que se está vendo que se vai perdendo, sobre todo que ao final que eso non chega a perdurar e ao final acabanse perdendo moitísimas voces e acabase perdendo moitísimo talento polo camiño, porque ao final pois pode dedicarlle tempo, roubarlle tempo ao seu día a día xente que tenga a posibilidade diso, é dicir, xente que a mellor pois non ten entre traballo, cuidados, familia e demais, cantas cousas non se van quedando polo camiño, sabes? Ao final, Claro, pues, cantas. acaba pasando Cantos iso libros que nunca serán escritos e que quedaron aí Total, porque non hai tempo. total. Jo, Noelia, moitísimas gracias polo teu tempo. Disculpa os fallos que tuven aquí técnicos de conexión, que tiña aí un cable pelado no router. Gracias polo teu tempo, gracias polo setup que montastes, que decir, a nivel técnico, gracias pola dedicación, que sei que montastes aí, apréciase, que decir, mira que cosa máis bonita, mira este fondo, que sempre o digo, este fondo soviético que teño aquí, pero eso, moitas gracias polo teu tempo, espero que quedaremos pronto. É verdad, tiña que dixer aquí unha cousa, que se me estaba pasando. Iba a preguntarche onde nos podremos ver. Temos aquí un novo evento próximamente, que vou xa poñer por aquí, que vas a estar no Poetas de Inversos o día 8 de decembro, con María Negroni. Sí, o día do teu aniversario, non? O día Quedamos do aí meu 8 de aniversario, decembro, sí. sí. Pois a verdade é que me fai moitísima ilusión, porque, bueno, foi xa este evento ia ter lugar xa hai uns meses, pero por problemas de saúde de María Negroni non puido ser e, bueno, quedoume aí unha espiña e cando Yolanda Castañón me chamou para propoñer esta nova data que pecha este ano, non? Pois a verdade é que me fixo moitísima ilusión porque, bueno, é unha autora que eu admiro moito e, bueno, que estou un pouco nerviosa, a verdade. Que tal vai ser coñecela? Va, Así que nada, o luns 8 de decembro, o aniversario de Samuel París, ás 8 no Centro Ágora da Coruña. que non dicimos que isto sexa un pouco para celebralo, pero eu creo que un pouco sí, un Sí. pouco unha homenaxe que me estades a facer no agora, non? Creo un pouco iso. No, en serio, recomendamos a todo o mundo que se achegue, a parte de festivo, a xente pode organizar pola tarde para ir, o sea que non hai problema. Eu intentarei ali, igual vou cun cachiño de torta todavía así picando, pero iso, que a xente saiba que ten iso aí, que che siga o rastro tamén o tema de Verdoir, as cousas que vayades facendo, a ti en particular, e nada, moitísimas gracias por pasarte por aquí. Recordade ao resto da xente que se pode suscribir ao Salto en osalto.gal, que recordar que eso está aí. Recordar que al Trinón, que non nos olvidamos aquí, que pasan moitísimas cousas, pero que non se nos que non nos metan por algún lado aí sin nos dar conta. E nada, non sei cando será o próximo programa. Estamos aí falando de cousiñas. Pronto anunciarei. Si non é... Bueno, isto foi anunciado así de trajes, pero bueno, a xente que estará escoitando isto darlle igual. Se non poden ir a paris.gal, a miña web, na newsletter eu sí que vou avisando aí das datas, de cando hai a nova persoa convidada. Así que nada máis, tras esta parte de pura mercadotecnia. Noelia, moitísimas gracias por todo e un saúdo a todo o mundo. Gracias. Graciñas a ti. Chao, chao.